Non gañamos para disgustos, Helena Iago. Por se non fora pouco susto este do caos informático, agora resulta que hai preocupación pola chegada á Terra dun asteroide do tamaño dun cruceiro chamado Apophis. Seguro que vos soa, porque de vez en cando aparece por aí Apophis. É que non dá aviso nin se sabe, o sea, pode caer de sorpresa. En calquera momento pode cambiar a traxectoria, quen sabe, este corpo rochoso estaba preto de nós, preto da Terra, no ano 2029. Imaginades algo como isto? Con ustedes el presidente de los Estados Unidos. Hola a todos. Señor presidente. Buenas noches. Hace un momento los embajadores de Estados Unidos en todos los países del mundo han dicho a los jefes de Estado lo que ahora les diré yo. Hace poco más de un año, dos astrónomos norteamericanos, estando en la cima de una montaña en Arizona, un momento, vieron algo escuchad. en el cielo que les causó una gran preocupación. Un cometa. Pero el cometa estaba... Había una remota posibilidad de que el cometa siguiera un curso que le llevara a entrar en contacto directo con nuestro planeta. Continuamente nos impactan toda clase de meteoritos. Unos del tamaño de un coche, otros que caben en la mano. Pero el cometa descubierto tiene el tamaño de Nueva York. Desde el lado norte de Central Park hasta el Battery. Unos 11 kilómetros de longitud. Dicho de otro modo, este cometa es mayor que el Everest. Y pesa 500.000 millones de toneladas. Uf, impresiona escoitar isto, pero, bueno, non sei se... Sabendo que é ficción. Sí, sí. Borja Tosar, astrónomo colaborador da Casa das Ciencias da Coruña. Que tal, Borja? Como estás? Moi boas tardes. Moi boas tardes, Antón, compañeiro. Que tal todos? Pois moi ben. A verdade é que eu quixera comezar esta tarde, se che parece oportuno, diferenciando un pouco entre cometas e asteroides, porque ás veces facemos sinónimas estas palabras, pero non son a mesma cousa, verdade? Sí, son moi diferentes, moi diferentes. Os cometas, chamamos, especialmente son vistosos porque seguramente do libro de coñecemento do medio temos a imaxe dese cometa que é unha especie de estrela cunha larga cola, non, espectacular. Moitos vimos cometas por aquí en Galicia, especialmente foi espectacular nos anos 90 o Hale-Bopp, que ese sí que foi un cometa en 60 anos. E os cometas son un obxecto que, aínda que son moi espectacular, pois é simplemente unha bola xigante de xeo. De xeo de agua normal. O que pasa é que cando se achega ao Sol, o Sol quece a superficie do cometa, empeza a evaporarse e solta un montón de sulima, que como lle dicimos os astrofísicos, como pasamos de sólido a gas, que como evaporar, sale todo ese xeo, forma unha cola vistosísima, que tamén ten un polvo dentro do cometa, e por eso que vemos é unha especie de bola de xeo que se está desfacendo ao chegarse ao Sol, espectacular dentro da Terra. Son obxectos xeados. E os asteroides non? Os asteroides son de rocha. De feito, nos últimos anos, cas misións espaciais, ca Hayabusa, ca Rosetta, cas misións da NASA e da Axencia Espacial Japonesa e da Axencia Espacial Europea, que chegaron aos asteroides, cambiaron moito a idea que tiñamos dos asteroides. Os asteroides tiñamos a idea de que eran unhas rochas bastante sólidas, ou un agregado de rochas bastante sólido e bastante compactado, e algúns sí que son unhas rochas que son casi pequenos planetas, como Ceres, que é un planeta enano, ou Vesta, que son moi grandes, pero dos pequeniños que poden ter 100 metros, 200 metros, resulta que últimamente descubrimos que non son tanto esa imaxe que vemos nas películas ou que vemos nos documentales dunha rocha grande, senón un agregado de pequeno escombro, como de gravas, un montón de grava, de gravilla, todo xunto, pegado apenas por unha débil forza gravitatoria que teñen e unha pouca carga electrostática. Entonces, máis que un cometa son unha especie como do porispan, no que ven envoltos as teles e os ordenadores cando compramos novos, que casi se desfai, non? Que está aí conexo por nada, o sea, con nada que lle dese tería que desfacer todo. Moita cousa escura aí polo universo adiante, porque a semana pasada falabas de enerxía, non? De materia escura. De enerxía oscura. E hoxe traes nos cometas escuros. Que pasa? Sí, nada, é a temporada de cousas escuras na astronomía. Sí que é verdade que o oscuro chama moito. A semana pasada falamos de cousas escuras e falábamos de cousas que non sabemos o que é. Neste caso, o adxetivo oscuro é un adxetivo que é perfectamente descriptivo de canto de que non é algo que non sepamos o que é. Sí que sabemos o que é. O que non é nada brillante, é algo que é moi oscuro, que é moi negro, que ten pouco brillo, que absorbe moita luz. Estamos falando de cometas escuros, un estudio que saliu fai pouco no Icarus, que o Journal, a revista máis importante de planetoloxía do mundo, e aparece sobre un estudio, son uns pequenos cometas escuros que son unha especie
de híbrido entre cometa e asteroide. Son cometas que pouco a pouco foron evaporando a súa superficie de xeo, e ao ir evaporando a súa superficie de xeo quedou unha especie de rocha dentro que pode ter xeo, pero que está coberta por unha poeira negra, non? Que é o que lle fai ese tono oscuro, non? E o artigo, a sorpresa que dá é que hai unha posibilidade de que estos cometas escuros sexan entre 1 e o 60% dos obxectos que cruzan as órbitas dos planetas interiores. Que eso pode ser un descubrimento tremendo, pode resultar que este obxecto que tiñamos como algo raro, non? Pois igual é moito máis cotidiano do que pensábamos. Hai un montón de cousas, non, Borja, que pasan cerca da Terra, sempre hai aí ese perigo, ese risco de asteroides que pasen cerquiña de nós. A diario. A idea de que estamos nun planeta totalmente dando voltas alrededor do Sol, aislados totalmente de nada, e que non hai nada por aí máis que os outros planetas que podemos ver nun libro de astronomía ou vemos nun reportaxe, pois é un pouco errónea. De feito, estamos nun entorno moi dinámico no que hai un montón de cousas, hai asteroides, hai cometas escuros, hai un montón de tipos de asteroides, non? E só hai que entrar nunha páxina que é dependente da NASA, que é spaceweather.com, que unha das cousas que ten Spaceweather é que podes ver os corpos, os neos, os que chamamos obxectos cercanos á Terra, e que son perigosos, que pasan cada día, non? E cada día pasa un asteroide preto da Terra, incluso dentro da órbita lunar, pois 2 ou 3 pasan todos os días, os temos clasificados, e o risco de impacto de que algunha vez veña a haber un asteroide, como víamos no principio da peli Deep Impact, que é unha peli buenísima, pois é cuestión de tempo. A cuestión non é se vai haber un asteroide a colisionar ca Terra. A pregunta é cando seguro. E dime unha cousa, vos, os astrónomos, a xente que se dedica a isto, tedes máis ou menos controlado que nos pode vir de cheo un asteroide, un cometa que puidese impactar con nós, ou habería unha posibilidade de que incluso non puidéramos velo? Pois os grandes, hai que diferenciar entre grandes, canto máis grande máis perigoso. Os grandes, podemos decir que sí, que unha gran cantidad dos grandes están detectados, facemos seguimento deles, sabemos as súas órbitas, temos predicións de como se van comportar en dúcias de anos, entonces máis ou menos sabemos que un grande que pode xerar unha destrucción masiva da Terra ou que pode acabar con todo o planeta, pues non esperamos que eso aconteza nun escenario de siglos, o sea, eso sabemos que estamos máis ou menos seguros. De feito, a Apophis, co que empezábamos esta sección, pues é máis ou menos de tamaño medio, tampouco é unha cousa moi grande, pero sí que é dos que máis se vai chegar máis destructivos en moito tempo en 2029. E aínda así, hoxe xa sabemos que non vai colisionar ca Terra, non? Entonces os grandes que poden xerar unha destrucción, pois hai perfectamente asteroides que poden entrar como meteoritos e destruir unha zona como a Galicia ou a península ou Europa. Eso é posible prácticamente, ou xerar unha catástrofe a nivel planetario, a nivel global, xerando un escurecemento total da atmósfera cunha extinción masiva, non? Desos pensamos que non hai moitos, están todos bastante controlados, pero un pequeno que poda xerar unha destrucción local, pois romper moitos cristales nunha cidade, pois facer miles de heridos, non? Pois xa aconteceu en 2012 co evento Chelyabinsk en Rusia, no que precisamente un asteroide entrou a gran velocidade na atmosfera da Terra e a onda de choque sónica, o sea, entraba a tanta velocidade, porque entran kilómetros por segundo, que esa onda de choque sónica rompeu prácticamente casi todos os cristais da cidade de Chelyabinsk, xerando moitos feridos precisamente por cortes con vidros. Entón, eso xa pasou en 2012 e pode pasar en calquera momento, e sobre todo se ven da parte do Sol, que era o que comentabas, Antón, como non podemos observar que obxectos hai cerca do Sol, porque de día, cando observamos, só podemos observar de noite cos telescopios, pois pode pasar como Chelyabinsk e collernos de impreviso. Porque ese non se viu vir, entón, o de esta cidade rusa. Exactamente, Chelyabinsk, pois un asteroide do tamaño de Chelyabinsk sería facilmente detectable a lo menos nunhas horas. O sea, nunhas horas poderíamos detectar, dar unha alerta, saber que vai caer. E de feito, fai máis ou menos 6 meses en Alemanha pasou isto. Entrou un pequeno meteoro, o sea, non estamos falando de un meteoro moi grande, estamos falando dunha cousa máis pequena que Chelyabinsk, pero 4 horas ou 5 horas se detectou unha cousa que iba a entrar na atmosfera dun tamaño máis ou menos interesante. Se deu alerta ao Minor Planet Center, que é o centro que xestiona todo este tipo de alertas, non? Deuse unha alerta á poboación e, bueno, afortunadamente a alerta era salir a velo porque era moi bonito e sacar fotografías, non? Porque sabíamos que non iba a ser destructivo. Pero claro, este era porque viña do lado nocturno. Cando veñen do lado diurno, o sea, se vemos o Sol no ceo, pois dese lado do Sol se ven un cometa. Como os astrónomos non traballamos de día, non podemos observar preto do Sol para detectar esos cometas,
pois claro, pode pillarnos de impreviso, que foi o que pasou no evento de Chelyabinsk, e darnos unha desagradable sorpresa. Bueno, aí na Casa das Ciencias tedes cámaras para ver todo isto, non, Borja? Sí, na Casa das Ciencias temos un proxecto que é dependente do Instituto de Astrofísica de Andalucía e da Ciencia Espacial Europea, que é o proxecto SMART, que dirixe a José María Madiego. É un proxecto no que detectamos as estrelas fugaces, todas as estrelas fugaces que caen no entorno de Coruña, pois detectamos a súa traza e con outras estaciones que temos en toda a península somos capaces de saber de onde ven esa partícula, a que velocidade. Moitas veces podemos saber de que cometa é. Por exemplo, fotografamos estelas de estrelas fugaces que sabemos que son partículas do cometa Halley, por exemplo, como curiosidade, non? E con eso nos facemos unha composición de como está o pó no espacio interplanetario, que é moi interesante para logo extrapolalo a obxectos máis grandes e como se comportan as cousas no espacio. Dentro destes proxectos tamén hai un proxecto de impactos na cara oscura da Lúa, e podemos detectalos con telescopios. Entonces estamos traballando en isto, entonces hai moitos astrónomos traballando en isto, pero sí que é verdad que nos faría falta, para completar toda a vigilancia espacial que precisamos, un satélite que estivera en órbita por diante ou por detrás da Terra para detectar estos asteroides que poden vir pola zona diurna do Sol. Eso é o máis importante para nós para facer agora. Pois aí queda feita a petición, a demanda, que non caia en saco baleiro, porque a precisamos para ter un escudo contra este tipo de obxetos, algúns de pequeniños que poden darnos un pequeno susto ou ser perigosos, porque os grandes, afortunadamente, como di Borja, en séculos podemos estar seguros que non vai haber unha extinción masiva por culpa destes obxetos, pero os pequenos tamén poden facer cousas das súas. Moitísimas grazas, boa fin de semana, Borja Tosar, canto aprendemos contigo, que maravilla. Nada, encantado, moitísimas grazas por facer sempre un oquiño para a astronomía na Radio Galega, compañeiros, nada, moi boa fin de semana a todos, e os que, donde este despexado, a observar o ceo, que está estupendo estas noites de verán. Antón Rebollido, A tarde de verán.